O 22 de decembro de 1911 nacín nesta casa de Mondoñedo. De nome os meus pais puxéronme Álvaro Patricio Cunqueiro Mora. Era o segundo de cinco irmáns. Eu debo de ser un dos últimos mindonienses que a punto de sair do ventre da miña nai tocoulle a Petra para que Deus me fixese nacer sen dificultades. A miña nai, Pepita Mora, introduciume o interese polas tertulias e as fábulas. Recordo as historias e contos que nos contaban na cociña, preto da ladeira. Era un neno moi traste e xuguetón, un sentido da amistade moi amplo e profundo. Gustábame moito xogar cos nenos da miña idade, pero máis estar cos maiores e escoitar e participar das súas conversacións e tertulias. Entre os recordos máis gratos da miña infancia están o de pasear polas estreitas rúas do meu Mondoñedo natal. A pedra sempre me susurrou e foi unha constante na miña vida. Do meu pai, Xoaquín Cunqueiro, recibín o legado de amar e coidar da natureza. Con moi pouca idade, xa sabía todos os nomes das ervas que había pola zona. Con 10 anos, escribín a primeira novela, que trataba de que unhos navallos derrotaban os brancos que viñan do leste. Foi entón cando descubrín as miñas dotes de fabulador. Es juguetón, travieso. Aparte de siempre andaba con un libro y siempre leyendo aquí y allá todo lo que se le ponía por delante. El resto, un niño corriente. Era el crítico. Dirá usted que crítico. Pero bueno, era a mí a quien le leía lo que había escrito. Y bueno, unas veces me gustaba, otras veces. Depende. El que no me gustase no era que estuviese mejor ni peor. Era que las relaciones entre los dos iban mal o bien. Un hombre generoso, generoso que llegaba hasta prodigalidades. Es decir, no tenía resentimientos, no odiaba a nadie. Era un gozador de vida. Interesábale o mundo de la imaginación, o mundo literario especializado. No que él, con que él se familiarizó fundamentalmente. Él era hijo de un boticario de Mondoñedo. Él vivía en Vilanova de Lourenzá, a 7 kilómetros de la ciudad. En las festas do Conde Santo, es decir, unas festas anuais que se celebran en Vilanova de Lourenzá, a mí me presentaron allí porque o pai iba a comer a veces a casa de un primo meu, un primo de miña nai. Anduvemos xuntos, despois foi unha relación que mantivemos durante toda a vida, inda que él se moveu en esferas distintas a miña durante a Guerra Civil. Seguimos mantendo a amistad. Fun o que o decidín fundamentalmente a que escribise de novo lingua galega. O pequeno Álvaro gostaba de moito que os maiores lle contaran historias. Enfrente a súa casa estaba a barbería, a donde acudía diariamente para que Pallarego, como era coñecido barbeiro en Mondoñedo, lle relatase aventuras. Nas horas que pasaba no local, leíalles o xornal os clientes. As noticias engadíalles anotacións da súa colleita, que ás veces lle parecía que sería máis do gusto dos seus ointes. Tenía unha barbería aquí cerca de la casa onde nacimos nosotros. E toda a juventud se iba para la barbería. Entonces él sabía de música y sabía muy, muy bien. Y entonces allí se hacían, se inventaban rondallas que salían por carnavales, cosas así de música, de tal. Y entonces allí se juntaban todos. Allí era el ensayo, que no era, dejaba de ser barbería. Entonces era el ensayo de las canciones, a veces los mayos que hacían, se celebraban aquí. Álvaro le hacía la letra de las canciones. Fabulaba sobre todo. Nunca podría saber
Si o que te estaba dicindo, pois, era algo imaginado ou algo vivido. Eu recordo que nunha destas tertulias do final da súa vida díxome que estaba escribindo un dicionario de Ánxeles, que xo tiña casi acabado. Entonces contoume enseguida os Ánxeles, de que iba a falar o Ánxel tal, historias de Ánxeles con aquela erudición que moitas veces non sabía se era real ou era puramente imaginada. E bueno, contou un libro precioso que logo realmente cando morreu non estaba escrito, como tantas outras cousas, non? De todas maneras, a mí unha cousa que me sorprendeu moito, porque claro, eu tiña a idea de que había unha fronteira moi indefinida entre o que sabía e o que inventaba. Pero un día que estuvemos vendo ali Piñeiro, Torresqueiro Galleu, enzarzouse nunha conversa teolóxica con Torresqueiro, que a Piñeiro e a min, eu creo que o propio Torresqueiro nos deixou asombrados da extraordinaria erudición que tiña en materia teolóxica. Ele era un fantasioso, un imaginativo, incluso se convencía das súas propias, da verdade, de que era verdade o que ele inventaba. É dicir, eu sei que propuxo a varios escritores dali, pois, que fosen a Mondoñedo, a un pazo que ele poseía ali, que tal, etc. De maneira que, nese aspecto, xogaba moito coa imaginación. O escritor mindoniense, un ano antes de falecer, manifestaba que toda a súa vida era unha auténtica e maravillosa fábula. Fábula que ás veces adiantaba xos tempos que vivía. Eu sei que son un fabulador un pouco vagabundo, un inventor de historias, que o mellor o meu posto quizá fora noutro século, e con unha viola, como un cego de festas, co seu violín, andar cantando coplas e sucesos polas feiras do mundo adiante. Pero, como decía, hai un mes, os amigos que estaban comigo en vivo, se a miña obra ten un sentido, teno no meu desexo profundo, na miña aspiración máis fonda, en algo polo que eu daría a vida. Que a nosa lingua continue. Na casa da familia Cunqueiro respirábase moito amor e familiaridade. Dende cativos, os pais introduciéronlle esa afección á lectura. O mellor regalo que lles podían facer era un libro. Con un libro ia ser feliz. Eu creo que empezaría a jugar e terminaría sentado en cualquier sitio leyendo un papel que encontrou. Nosotros, cando era por Reyes, pedíamos a lo mejor un libro o dos, e se pedíamos dos libros, nos traía cinco ou seis. Si, nosos padres, como les gustaba a ellos leer, mi madre muchísimo. De libros estábamos siempre bien. Yo creo que salió así por carambola, ¿no? No sé. Porque como desde escribía, desde, me acuerdo una vez, era moi pequeno, e eu tamén era pequeno, claro. E estaba sentado en as escaleras que subían de un piso a outro. Estaba sentado en unha escalera e escribía en la outra. Se conoce que era lo máis cómodo, que a su tamaño abría. E entón, mamá llamaba a Alvarito, Alvarito non aparecía. E entón, vengo eu e le digo, Alvarito, te llama mamá. E vuelve así serio e me dice, dile que estoy ocupado. Pero que ocupación. Estaba escribiendo, que sei yo, unos monigotes o a lo mejor un cuento. Rematados os estudios da escola primaria, enviáronme para Lugo a cursar o bacharelato cos maristas. Deixarome un Mondoñedo provocou unha fonda tristura. Atrás quedaban os meus paseos polo río, coller cogumelos no bosque, ir os cangrexos ou escoitar as fábulas que me contaban os meus veciños e a miña nai. De pequeno era moi delgadiño e sempre andaba morto de frío e coas mans cheas de frieiras. No medio dos rapaces de Lugo sentíame un aldeán, ignorante e tristento. Pasado un tempo, na cidade das murallas, abandonei o colexio por unha pensión.
comecei a enamorarme desta cidade e dos paseos polas súas rúas e murallas. Ollar o río Miño devolveume eses momentos felices de desfrutar da natureza que tiña na miña cidade natal. Vivindo en Lugo, fixen moita amistade co encargado da biblioteca provincial. Alí acudía case todos os días. Sentábame moi pretiño dunha estufa e comezaba a ler e ler todo o que caía nas miñas mans. Cheguei a ler dúcias de libros de materias moi dispares. Foi por aquel entón cando entablei moita amistade con Luís Pimentel, home que estaba moi vencellado á cidade mindoniense e a quen lle amosei os meus primeiros versos. Dende neno, Cunqueiro devoraba todo o que lle caía nas mans. A forte poder imaginativa de Álvaro abrallaba a todo o mundo. Era mal estudiante de decir, cojo un libro e me paso medio día leyendo libros. De la escuela, un gramático, lo que fuese, bueno. Pero después no. Después, con dos o tres repasos, estaba la lección. Cuando fueron una vez, fueron a examinar si era por libre a Lugo. Y el que examinaba era el maestro, el que iba con ellos era el maestro de la sociedad. Y entonces le dijo a Álvaro, dice, en geografía no te presentes, le dijo que estás muy mal. Y Álvaro se debió de encontrar muy bien, que no hizo caso del profesor, y se presentó. Y le dieron sobresaliente. Él inventó moitos santos, es decir, él alá por los años 40... en alguna publicación, pues fixo Historia de Santos. E alí, nesa Historia de Santos, aparece santos que efectivamente están nos altares, e santos que existen, pero outros santos que nunca existiron, e que realmente él contaba de algún amigo seu que en Madrid quiso lle por de nome o seu fillo un santo que lle gustou moito o nome que apareceu, pero que foi imposible porque lle dixeron que non podían poñer aquel nome porque ese santo non existira. Entón, él decía que sí, e pediulle, pois, o crego que lle aportara algún documento para ver se efectivamente existía ese santo ou non. Claro, cando o interesado lle levou o texto de Cunqueiro, dixo, pois, debe ser certo, porque esta é unha publicación eclesiástica. E o rapaz ese, pois, anda polo mundo adiante con un nome dun santo que non existiu nunca, pero que Cunqueiro realmente inventou. Shakespeare, Fray Antonio de Guevara, El Quijote, os contos de caballerías e Dickens foron os libros que dende neno lía Álvaro Cunqueiro e dos que se nutría a súa fantasía. Fantasía que ás veces impresionaba os que lle rodeaban e que manteu fiel ao longo de toda a súa vida, tanto persoal como profesional. Non me vado de nada, eu sou unha realidade, pero sou unha realidade que a miña forma imaginativa de ver a realidade. Eu non sei porque vai ter máis importancia o traballo cotidiano do home que os sonhos e as esperanzas desse mesmo homem. Eu conto os sonhos e as esperanzas, a fantasia do mundo, a liberdade, o ir e vir, etc. Creo que é tão importante, muito mais importante para mim, desde logo, que é isso que se chama a literatura social. Mas eu tinha um critério personal para elegir as fontes e os textos que lhe apeteciam. Ele, sobretudo, lhe preocupava fundamentalmente a coisa de tipo imaginativo, pero, sin embargo, tiña unha gran curiosidade por escritores novelistas do XIX, por exemplo, por Dickens, ou por exemplo, por o propio Balzac, ou máis por Stendhal, de maneira que era un home curioso da literatura do seu tempo, e, sobre todo, lle apetecían a lecturas de bellas cosmogonías e de bellos textos heterodoxos. Rematado o bacharelato en Lugo, Cunqueiro retomou os antigos xeitos da vida na cidade natal. Estivese onde estivese, añoraba o seu mondoñedo. Agora, tratábase de escoller carreira. Con 16 anos, vinme para Santiago de Compostela a estudiar Filosofía e Letras. A verdade é que non fun un estudiante excesivamente bo.
Siempre consideré que a mejor universidad era a vida y a relación con la gente. O recuerdo más entrañable que tengo dos meus anos en Compostela eran las tertulias do Café Español, donde nos juntábamos sus amigos para hablar de las novedades literarias. Allí falábamos horas y horas intelectuales y pintores como Carlos Maside, Luis Seoane, Domingo García Sabel y Luis Manteiga. Santiago siempre fue una ciudad que me engayoló. Gustábanme a sus pedras, a sus tascas. E más, los meus anos de mocedade, nunha tasca da Rúa da Raíña, coa taza de Ribeiro na man e o suave lentor vivaz doutras na mente, pensei máis dunha vez que podía escribir de Compostela e dicir as súas maravillas como ninguén dixera. O número 11 da Rúa de Ensinanza era donde me hospedaba. Pagaba como pensión 12 reais o día. A verdade é que nunca lle din moita importancia aos cartos. Bernardino Pinar era moi amigo dele. De niños eran pequeños, tendrían 12 años, o que sei yo, por aí. E le hicieron un cartel al ciego de Viloalle. Bernardino pintaba y dibujaba muy bien. Y ese fue el que hizo la tragedia, digamos. Pintó a los señores saliendo por la ventana, los guardias civiles con los bigotes. Y Álvaro hizo el texto del crimen. No sé si sería copiado el suceso de un periódico, si sería inventado, eso no sé. Y les dio 3 duros. Yo creo que fueron las 15 pesetas primeras que tuvieron juntas. Yo hacía tertulia en su casa cuando ibas de visita. Tiña, por cierto, o piso hecho de mazás. E entrabas e o salón estaba todo estrado de mazás, toda a casa cheiraba a mazá, era unha maravilla, sentaba así no sillón rodeado de mazás. Bueno, pues a tertulia era, bueno, pues cando íbamos así algúns amigos a velo, e logo tamén participei con él naquele seminario que se organizou en Vigo, que se chamaba 2002, e bueno, as intervencións dele eran brillantísimas, a veces lías, levabas preparadas, pero outras veces simplemente falando. E ele era un home que tiña, bueno, vivía permanentemente en literatura, ¿no? Literaturizaba a vida enteira. Todos sabemos que Cunqueiro literalizou a vida. Inventou un universo literario donde recorreu imaginativamente a súa existencia. Eran os anos 30 cando surdiron os primeiros libros cunqueirianos, Mar ao Norte e Poemas do Si e Non. Con ambos volumes poéticos, o autor vencellou os movimentos da vanguarda daquela época. Para min, houve algúns meses, ou para non decir algúns anos, en que non vivín máis que para aquel feixe de poemas. Recordo, non sei quen, que publicou no Pueblo Gallego de entón unha anécdota miña, era un rapaz de 20 anos. Eu perdera o maletín na estación de Curtis. E entón, cando me queixei de perder o maletín, preguntáronme se no maletín iban objetos de valor. E eu contestei, claro, iba cheo de versos. É un escritor que nunca variou a súa maneira de entender o mundo, de entender a vida, de escribir literatura. En este sentido, tivo mala sorte. Pero os críticos perspicaces, que saben situar a súa obra cronolóxicamente, saben que el fai este tipo de literatura desde moito antes que fora moda, entonces valoran fundamentalmente o que hai nela de originalidade e de sinceridade, pois non é moda, el é que vivía así, pensaba así, ¿no? Entonces, bueno, pois isto levou a profesores, investigadores, primeiro en Italia, pero despois en Francia, en Estados Unidos, a estudiar a súa obra. E empezou lendo a Dickens, el conta, bueno, que sabía o pico e de memoria que tiña unha tía que examinaba, a ver que día pasou, non sei, el dice que contestaba todo de memoria. Logo tiña tamén unha extraordinaria sensibilidade para libros que xa non lía casi ninguén, por exemplo, a Divina Comedia, un dos seus libros, bueno, os cancioneiros medievais, por suposto, que despois recreou. E logo escritores que daquela en España ninguén conocía, como Italo Calvino. Eu recordo
escritos del sobre Italo Calvino cuando aquí ninguén sabía quién era y no estaba de moda. Calificado por todos aquellos que conocían de preto de hombre sin celo, cercano y muy amigo dos seus, a Cunqueiro molestaba enormemente que lo calificasen de cómico, simpaticón y papador. Era un hombre que sabía, por ejemplo, los días en que cumplían años los hijos de los redactores, él decía, oye, abraza agasallado con algo tu hijo porque hoy se cumple. Y algunos quedaban sorprendidos, como aquel hombre tenía que la memoria, sobre todo de aquel, se acordaba de aquel detalle tan miudo como era a data de nacimiento, de cuando en vez pues organizaba una caldeirada, la que allí era pues oportunidad de, pues, para esquecer todos los malos momentos y todas esas cosas. Era realmente un hombre extremadamente humano, ¿no? Tampoco era cierto que fuera comellón, era un sibarita, es decir, si te imaginas a un Cunqueiro, no, Cunqueiro era un exquisito, es decir, gustaban los platos muy condimentados, grandes platos, los bons viños. Pero xa te imaginas un gran comedor de la Congrelos. Non, él decía, un día, eu creo que inventou sobre a marcha, estábamos comendo la Congrelos e cachucha, entón él dixo, alguén dixo, bueno, cachucha que cousa máis rica, e dixo, home, ten 27 sabores. E quedamos todos, que maravilla, 27 sabores. Entón, non sei se foi a gusto así, dixo, e cales son? Entón empezou, oye, cunha rapidez, bueno, no cuarto, no quinto parou, pero él, eu creo que estaba disposto a decirnos ali 27 sabores, fueran reais ou imaginarios. Nos seguintes 11 anos da súa vida, período que comprende os anos 1936 a 1947, Álvaro Cunqueiro viviu en diferentes lugares de España. Primeiramente deixou a súa etapa en Santiago para irse cara a Ortigueira e exercer a docencia. Durante o ano 1936 formou parte do cadro de mestres do Colexio Santa Marta. Un ano máis tarde, comenzaría a súa época como xornalista. Foi o 27 de setembro de 1938, cando se inscribe no Rexistro Oficial de Xornalistas. E precisamente, San Sebastián foi a cidade na que se estreou dentro do mundo da prensa. Na capital de Donostiarra, Cunqueiro entrou a formar parte do plantel de La Voz de España. Ali estivo pouco menos dun ano para trasladarse a continuación a Madrid. Na capital de España estivo dende 1939 a 1947, incorporándose á redacción do xornal ABC. Nese período, Álvaro Cunqueiro decide casar coa monza mindoniense Elvira González Seco. Será Madrid donde nace o seu primeiro fillo, que levaría tamén o seu nome. O xornalismo non o retirou da súa afección á literatura. O seu amigo de infancia, Francisco del Riego, animou no a que seguise escribendo, pero principalmente en galego. Foi entón cando Cunqueiro pensou na idea de escribir Merlín e Familia na nosa lingua. Un día sorprendeu-me con a carta que decidira facer un libro que iba a titular Merlín e Familia. E entonces decidiuse a vir a Santiago con uns cuantos folios das primeiras páginas do libro. Veu mas ler, eu tiña o despacho ali na Rúa de Velázquez Moreno, veu ali, estuvo conmigo e tal, e a mí entusiasmoume. E foi mandando periódicamente, porque non mandou o libro enteiro, foi mandando periódicamente hasta que se completou. E o libro chamou a atención, despertou un verdadeiro interés, non solamente de crítica, sino de público. E efectivamente, eu dixen que sería un escritor que iba a quedar. Cunqueiro consagrouse. Foi un escritor auténtico, un escritor que teña verdadeira vocación, e unha grande originalidade. Ata aqueles anos, o escritor mindoniense valeuse do galego para escribir poesía, pero raramente o tiña empregado na prosa. Comezou a escribir en galego obras que o encumbraron como Se o vello sin vaz, volves as illas, Don Hamlet, Escola de menciñeiros. Con estes libros, Álvaro crevou os moldes tradicionais da nosa narrativa. Había neles unha original edicia de fabulación, fabulación que ás veces trasladaba a vida real. Gastou unha gran broma inventando o premio Mark Twain da novela, que non existiu máis que na súa imaginación. Eu recordo que cando xa tamén ao final da súa vida lle deron o premio Pedrón de Ouro, claro, isto como figura xa nos libros e nos papéis, que foi premio Mark Twain da novela, pois ele estaba, recordo que, bueno, xa enfermo, estaba sentado nunha silla ali na horta da casa de Rosalía, coa cabeza apoiada así no bastón, mentre o manteñedor estaba facendo o eloxio de Cunqueiro da súa figura humana e da súa obra literaria. E entón, nun trono así moi grande, dixo, no ano 1940 e tantos,
recibe o premio Mark Twain, un dos máis importantes. Entonces Cunqueiro, nese momento, mirou para min e ao cruzarme nos seus ollos, fixo un xesto que me divertiu e dixo, sí, que se lle vai facer, non? Pero, bueno, eso foi unha cousa imaginada, por ele é moi graciosa. En 1960 trasladas a Vigo e traballa no Faro de Vigo, xornal do que será director e a partir desa década obtén numerosos premios. Nos seus últimos anos foi nomeado doctor honoris causa pola Universidade de Compostela. Creo que o que a universidade premiou en min pois é non a calidade da miña obra, sino a fidelidade á fala, e comigo pois penso que tamén foron investidos doutores honoris causa neste día, todos os que, como a min, lle deron, podo decir que lle deron vida á nosa lingua galega. Impresionábanos certos feitos, como, por exemplo, cando se chegou a cousa de declararlo con Camilo José Cela e con profesor Pil, doutor honoris causa, e entón salió unha arrabasada, salía e tal. Esto doía, claro, impresionado. Pero non afectaba a súa creación literaria, ele non acertou nunca da liña que dixesen que era valido, que era literario, nunca, continuou sempre esta liña, estaba seguro de que era por aí por onde ele iba a triunfar. Sendo incluso director dun xornal como Faro de Vigo, sempre fun moito máis literato que periodista. Sempre tuve unha tendencia en transformar incluso a noticia máis urgente en literatura. Parece como se eu non soupera vivir fora da literatura. Era moi amigo de botadores de cartas e todo eso e tal, pero si o facía, entón el, pois, botaba as cartas e todas as semanas, pois, facía os pronósticos do que iba a suceder. Aquelo, por certo, lle truxo cantidade de problemas, porque os forofos non entendían que Cunqueiro pudera decir a través do xogo das cartas que o Celta iba a perder, que iba a sufrir unha gran derrota, ou que tal xogador non estaba destinado precisamente para o mundo do balompié, senón para outro tipo de xogo, non? Empezou a facer a justificación dos pronósticos. Ou, nunha ocasión, el contaba que lle daba unha enorme victoria ao Deportivo da Coruña, porque lle saía un xogo de cartas, unha combinación. Entón aquelo aparecía unha señora preñada, entón aquelo interpretou el que aquelo era, pues, unha fartura de goles e tal. O partido demostrou que precisamente era todo o contrario, que o Deportivo recibiu moitos goles. Entón el explicaba que realmente estaba demostrado que as cartas eran, pues, para opinar e vaticinar sobre cousas de amor, pero nunca sobre cousas de fútbol. Álvaro Cunqueiro sempre foi un grande aficionado ao teatro, pero non só a ver ou escribir. Moitos descoñecemos a faceta artística deste mindoniense que nos tiña acostumados a unha literatura, a unha narración e unha poesía fabuladora. Tiña un gran amor polo teatro. Él realmente dixo que non escribiu máis teatro porque quedou Don Hanle, A noite vai como un río, porque realmente o teatro era para ser representado e non había compañías, e polo tanto o teatro para ser leído, que non, él non entendía o teatro como tal. Contou nun artigo, repetido despois en moitísimos artigos, que dicía que él gustoulle ser actor, e aparte de máis, unha das cousas máis importantes que fixo na súa vida foi un papel como actor, donde fixo precisamente, non sei se de cabalo ou de vaca, nun nacemento vivente que houve no convento de Alcántara, lá en Mondoñedo. Eu crin que eso era realmente unha das froito das invencións, pero persoas de Mondoñedo contárome, confirmárome que certamente que eso era hubiera sucedeu. Sí, además tiña dotes de actor, tiña aquela voz, verdad, a mesma maneira cando falaba, es decir, xesticulaba moi ben, ele era, vamos, un gran actor, e parte da súa vida foi unha gran actuación. Tal día como hoxe, un 28 de febreiro, Álvaro Cunqueiro falecía na cidade que pasou os últimos anos da súa vida, Vigo. 20 anos despois, familiares e amigos aínda se emocionan ao recordalo. Atopáome en Barcelona, estaba asistindo unha reunión de escritores, e ali o periódico Voz de Galicia me localizou a través dos seus medios en Barcelona,
pediume ademais que fixese unha evocación da súa figura. Fixe no ali na mesa dun café, improvisando, claro, o primeiro que se me deu á mente, naturalmente produciume unha impresión lógica que produce a perda dun amigo de tantos anos, a pesar de que, claro, xa estaba anunciado o seu casamento, polo que lle viña ocorrido. El iba se esvaecendo de a pouco, e a cosa dimise que produce. No lo quiero recordar. Yo creo que fue la cosa más amarga de mi vida. No. Es duro. Mondoñedo, a cidade que ouviu nacer en a que reposan os seus restos. Un queiro andou polas terras dos montes de Ulla, polas beiras das rías, polos camiños do Miño e do Sil. De todas estas viaxes deu noticia en artigos e libros. Pero alá, no fondo sempre presente o seu Mondoñedo, que era a melancolía e o silencio. En definitiva, Álvaro Cunqueiro fixo de Mondoñedo o pazo dos seus soños.